curioso, cada vez que piso area mollada parece que a auga escapa de debaixo dos meus pés e que seca. Iso débese á reacción que ten a area mollada fronte á aplicación dunha forza, en este caso o teu peso. Estas reaccións dos materiais fronte ás forzas externas é o que se coñece como comportamento reolóxico, que depende moito das características do material. Se queres mañá, pasamos polo laboratorio e explícoche por que pasa. Agora que estamos en un sitio máis tranquilo, imos ver que isto é a reoloxía e que é a viscosidade dun fluido. Se sometemos a auga a unha forza, este comezará a moverse, e se paramos, detense. E se queremos que comece a fluir outra vez, a velocidade constante, temos que manter unha forza para vencer as resistencias debido ao rozamento e outros factores que se opoñen ao movimento. Imos a ver as razóns. Isaac Newton, en 1682, foi o primeiro científico en empregar o concepto de viscosidade. Para definila, considerou que os fluidos están formados por diferentes láminas de superficie A, cada unha delas separadas por unha distancia diferencial de x. Se aplicamos unha forza sobre a lámina superior, esta comezará a desplazarse a velocidade constante en relación coa lámina inferior. Para manter esa velocidade é necesario continuar aplicando unha forza que venza o rozamento entre as láminas. A forza necesaria ten que ser proporcional á velocidade que queremos manter, a superficie de contacto entre as láminas e a distancia que hai entre elas. Cando ocorre isto, os líquidos se desplazan de forma moi ordenada, de maneira que parece que non hai movimento como se estivese conxelado. Os fluidos que teñen este tipo de movimentos se di que teñen fluxos laminares e se comportan de acordo coa seguinte ecuación. A constante de proporcionalidade é a viscosidade. A variación de velocidade en función da distancia entre as láminas chámase velocidade de deformación, e a forza entre a superficie, tensión de empuxe. De acordo coa ecuación, existe unha relación lineal entre a tensión de empuxe e a velocidade de deformación. A pendente é a fluidez, que é o inverso da viscosidade. Os fluidos que seguen este comportamento denomínanse fluidos newtonianos ou viscosos ideais. Este é o típico comportamento de líquidos como a auga, disolventes como o etanol ou a acetona ou de disolucións moi diluídas. Sen embargo, hai moitos sistemas que non se adaptan a este comportamento, como é o caso da area da praia, e que se denominan sistemas non newtonianos ou sistemas viscosos estruturais. Imos a ver de maneira xeral cales son estes comportamentos diferentes. En caso dos sistemas newtonianos, como o auga, en repouso apenas ofrecen resistencia ao movimento, polo que pódese verter da xarra facilmente polo efecto da gravidade. En cambio, o iogur en repouso é un sistema moi viscoso, polo que ofrece unha gran resistencia a moverse. Por iso, se lle damos a volta ao envase, non cae por efecto da gravidade. Se agora comezamos a remexer o iogur ca culler, vemos como comeza a moverse, ofrecendo cada vez menos resistencia a medida que aumentamos o valor da forza aplicada, debido a que diminúe a súa viscosidade. Despois de axitar, xa somos quen de baleirar o iogur do envase. A este comportamento se lle denomina pseudoplástico, o shear thinning, adelgazamento por cizalladura, que consiste en unha disminución da viscosidade, aumenta a pendente ou fluidez, a medida que se aumenta a velocidade de deformación. Isto é un comportamento típico de dispersións de macromoléculas, que en repouso están desordenadas e se opoñen ao movimento, pero por efecto da forza se reordenan a favor do fluxo para ofrecer a menor resistencia posible. De forma idéntica que se tiramos un pau ou colocamos unha canoa nun río, esta se orienta no sentido do movimento para ofrecer a mínima resistencia. No caso do iogur, as proteínas lácteas en repouso encóntrase aleatoriamente ordenadas, dándolle consistencia e viscosidade. Ao comenzar a axitar, reordénanse, en sentido do movimento, exercendo menos resistencia e volvéndose máis líquidos ou menos viscosos. En este caso, unha vez se detén a axitación, o iogur necesita bastante tempo para volver ao seu estado inicial e recuperar a súa viscosidade. Isto é debido a que as proteínas tardan un tempo en volver a entrecruzarse e en recuperar as interaccións intermoleculares. Este comportamento no tempo é diferente ao comportamento pseudoplástico e denomínaselle tixotropía, pero a miúdo os fluidos pseudoplásticos presentan tamén tixotropía como é o caso do iogur. Outro comportamento un pouco diferente é o que ten a pintura ou a pasta de dentes.
Como vemos, a pintura en repouso é viscosa e para poder cargar o rodillo ou brocha é necesario facer unha forza mínima de contacto. Ao comenzar a xirar o rodillo sobre a pintura, esta adírese a él e debido ás súas propiedades reolóxicas é capaz de permanecer nel sen caer pola gravidade. Para que a pintura pase do rodillo a un obxecto e se estenda como unha fina película é necesario exercer unha forza mínima. Por iso, cando se estende sobre a parede, a pintura pasa do rodillo á superficie e queda adherida a ela sen gotear. Algo similar lle ocorre á pasta de dentes. Hai que aplicar unha forza mínima para que saia do tubo e se deposite no cepillo. Unha vez nel, mantese estruturada e só cando se frota cos dentes ou aplicar unha forza se reparte neles exercendo a súa capacidade de limpeza. A estes sistemas coñécenselles como fluidos plásticos ou como fluidos Bingham ou Bingham pseudoplásticos. Estes sistemas caracterízanse porque necesitan unha forza mínima para que poidan comezar a fluir. Unha vez superada esta forza inicial, comezarán a fluir comportándose como sistemas newtonianos ou como pseudoplásticos. Este comportamento é típico de sistemas que en repouso os seus compoñentes establecen interaccións importantes que se opoñen ao movemento entre eles, e só cando a forza aplicada, forza límite, é capaz de superar estas interaccións, o sistema comeza a fluir como ocorre coa pintura ou a pasta de dentes. Un exemplo son os sistemas coloideais floculados. En repouso, os coloides asócianse mediante forzas débiles que deben vencerse para que comecen a fluir. Unha vez en movimento, o sistema é cada vez menos viscoso ao desestructurarse os flocos. Unha vez cesa o movimento, o sistema tarda un tempo en recuperar as condicións iniciais, polo que soen presentar tixotropía. Esta pelota está composta por un material que en repouso ou baixo forzas moi débiles presenta baixa consistencia e viscosidade. Por iso, defórmase moi facilmente. Pola contra, ten a propiedade de volverse máis viscoso e consistente canto máis forza se lle aplica. Por iso, ao golpealo contra o chan, compórtase como un produto elástico rebotando sen deformarse. Estes materiais coñécense como sistemas dilatantes e caracterízanse porque en repouso a viscosidade é baixa e compórtanse como un fluido, pero a medida que se aumenta a forza de cizalla, aumenta a súa resistencia ao movimento e viscosidade, e son, por exemplo, as suspensións de almidón ou a area mollada da que falábamos ao principio. Chegamos entón á cuestión inicial. Porque se seca a area e se volve dura cando a pisamos. Basicamente, o que ocorre é que a area mollada compórtase como unha suspensión concentrada, onde os graos de area en repouso rodéanse dunha fina capa de auga que actúa como un lubrificante. A lámina entre os graos favorece o seu movimento, polo que cando está en repouso son quen de moverse e fluir con certa facilidade, cando as forzas aplicadas son baixas. No momento en que a forza aumenta, por exemplo, cando aplicamos o noso peso, a auga sae expulsada de entre as partículas de area pola presión e entón comezan a rozar entre elas, impedindo o seu movimento. Esta é a causa de que seque e se volva máis dura. Tamén é o causante de que nas praias nas que a area mollada é moi branda, fundámonos se estamos parados, pero non se corremos ou andamos a xiña, xa que a forza de impacto aumenta. Rematamos entón coa descripción de diferentes comportamentos reolóxicos de sistemas. Coñecer estes comportamentos é esencial para o deseño e preparación de formas farmacéuticas estables baseadas nos sistemas dispersos e heteroxéneos, como son as emulsións, as suspensións ou nos sistemas coloidais. Pero iso será outra historia que trataremos en outros vídeos e presentacións. Até a próxima!